creo que non. O que pasa que si é certo que nos finais dos 70 e principios dos 80, cando eu empecé a traballar profesionalmente, as cousas que eu facía chamaban a atención, porque desenvolvía unha linguaxe nova, que é a linguaxe do deseño gráfico internacional, estaba aplicada pois, a mensaxes, a contidos do noso país, do día a día, ou eventos. Entón, esas cousas, bueno, pois focalizaron a cousa no deseño gráfico, non? Que era algo que antes dese momento non se chamaba así. Sí que existiu sempre, pero non se chamaba así. O que pasa é que, por outro lado, eu levo 50 anos traballando, entón, claro, se sumas todo o que eu fixen, pois hai unha especie de cartografía, digamos, do país, eso sí é certo. Cádrame comezar a desenvolver a profesión, pois, co inicio da democracia, non? É dicir, que eu desenvolvín as miñas primeiros traballos, por exemplo, pois no ano 77, cando aínda era estudante en Barcelona, e daquela, aínda que xa morrera Franco, non era doado imprimir cousas políticas aquí. Entón, cando eu estaba en Barcelona, facíamos nas imprentas de Barcelona, podíamos imprimir determinadas cousas que aquí eran inviables. Bueno, entón, aí xa comezo a traballar, aparecen institucións, aparecen asociacións, entidades que antes non podían existir. Bueno, pois daquela comezo a facer ese traballo. En concreto, por exemplo, o xornal A Nosa Terra, un xornal semanal que eu deseñei e maquetei durante 2 anos. Sí, pero tamén é algo que pesa moito. Eu creo que non é algo que eu só sentira, senón os meus compañeiros xornalistas, cando se edita A Nosa Terra, tamén sinten, digamos, ese peso. A denominación do xornal, lóxicamente, remitía a algo decimonónico, non? E a nos pesábanos esa cosa que, digamos, conxugamos e compensamos con unha actitude totalmente contemporánea, non? Naquel momento, para realizar non só o deseño, sino tamén como se abordaba a información, non? En ese sentido, compensamos ese peso enorme dun nome histórico, pero que ao mesmo tempo xa tiña un século de antigüedade, casi, non? O Seoane eu xa o coñecía, porque eu movíame nun círculo de cultura galega desde que cheguei á universidade, non? Entón, o que pasa que coñecía o pouco, é dicir, os álbums de gravados de Seoane eu coñecinos por primeira vez na casa de Ramón Piñeiro. Piñeiro colleu algo e dicía, mira, isto me acaba de chegar de Bos Aires, e tal. Bueno, e era impresionante aquelo, non? É dicir, que era outra cultura galega distinta, non? Da que estábamos afeitos. O que pasa que eu xa daquela tivera acceso a algunhas lecturas que me conectaban co deseño internacional, europeo. Eu lín de Bruno Munari A arte como oficio, con 18 anos, na universidade, porque eran libros que me deixaba Ventura Cores, non? Eu tive a gran sorte de coñecer na universidade a Ventura Cores, que xa traballaba como diseñador de interiores, pero que tiña unha ampla cultura de deseño, e el, a través da súa amizade e das lecturas que el me foi recomendando, bueno, foi como realmente eu fun encamiñando os meus pasos á profesión do deseño. Coñecía tamén a Raimundo Patiño, un pintor radicalmente moderno e moi conectado. O sea, eu lembro que Patiño cada certo tempo aparecía coa última revista Grafis, que era a Biblia do deseño, unha revista que se editaba en Suiza, non? Sigue se editando, o que pasa que foi unha marca que mercaron os americanos e hoxe xa non ten nada que ver co que foi o Grafis dos anos 70 e 80, non?
É dicir, que eu xa coñecía que existía esa linguaxe, aínda que, claro, o paso por Barcelona, ter un mestre como América Sánchez, son cousas que te marcan, claro, evidentemente, non? Os libros de Xoán Ledo eran os que estaban nos escaparates, libros que, en principio, non nos gustaban, non? A ninguén, non? É dicir, que conectaban máis coa época da preguerra que co momento que se estaba vivindo, claro. Eu xa contei algunha vez, non? É dicir, había unha librería, Follas Novas, que abrira naqueles anos 72, 73, e tiña dous escaparates, esquerda e dereita, non? Nun escaparate estaba dedicado todo aos libros galegos, cosa que era unha gran novidade, non? Que un espazo grande, preferente, e á esquerda estaban os libros en español, non? Pero claro, era unha diferencia gráfica brutal, non? Que decir, no escaparate da dereita dos libros galegos podíanos o corazón, non? É dicir, en os libros pois donde eu marquei ali os Eidos de Novoneira, é dicir, un libro clave, non? Na época, pero claro, á esquerda podíanos a vista, estaban os libros de Daniel Gil, non? Que facía Alianza Editorial e que eran propostas gráficamente moi novedosas, bueno, os libros de Enlace, que era a réplica catalana á Alianza Editorial, que tamén tiñan unha gráfica rechamante. Entón, os libros de Alberto Corazón, que comezaba con edicións pequenas, pero con unha temática moi interesante, non? E había esa dualidade, pero os libros de Xoán Ledo parecíannos de antes da guerra. Hoxe, curiosamente, claro, coa distancia e tal, bueno, pois valorámolos, non? Ainda que Xoán Ledo nunca foi Luis Seoane, quer dizer que hai unha gran distancia, non? Digamos que a min me pedía dedicarme á arte, non? Cando eu estudaba COU, pois sexto de bachillerato antes, pois os impresionistas, con aquelas biografías que comezaban a aparecer no mercado español, pois eran os meus heróis, non? É dicir, eu lín as biografías de Rodin, de Toulouse-Lautrec, de Van Gogh, por suposto, quero dicir que todo ese mundo, pois, conformaba, pois, o Olimpo, non? O que pasa é que a min tamén me podía moito a vertente social, que era unha componente que estaba na época, nos anos 70, antes e despois da morte de Franco, estaba moi presente en todo o mundo cultural, non? E daquela eu creo que o descubrimento de cousas como o constructivismo ruso, que unía, digamos, a súa teoría era unir a arte de vanguarda coa produción de obxetos úteis. Eso, de alguna maneira, era unir a arte e o compromiso social, non? E iso foi, digamos, o que me foi levando tamén ao mundo do deseño en xeral e do deseño gráfico en particular, non? Eu lembro algunha frase, por exemplo, lida en algún libro así, como era que en Cuba deseñaron unhas caixas de galletas que é a arte que probablemente nunca verán outra cousa a maioría da poboación, non? É dicir, que esa vertente de unir a creación artística e a dimensión social está moi presente na miña vocación. O deseño vai sempre en relación coa sociedade, indisoluble, quero decir que eu non me podo pechar nun cuarto a deseñar, así, en abstracto, non? Un poeta pódese ir ao monte e crear un maravilloso libro de poemas, non? Evidentemente, sí está en conexión coa sociedade, pero non precisa, digamos, dun estímulo alleo para crear, non? No caso dos deseñadores é absurdo, sempre traballamos para un cliente, para resolver un problema concreto. Lóxicamente, cada profesional, desde o seu punto de vista, chegando o seu talento e a súa cultura, a súa bagaxe cultural, non? Pero sempre hai un cliente, non?
Por tanto, o desenvolvemento do deseño vai en relación coa sociedade, non? E a sociedade, a partir dos anos que eu comezo, pois, efectivamente, vaise consolidando a democracia, aparecen novas institucións, bueno, no caso da Xunta de Galicia, por suposto, e a partir de aí outras menores, non? É dicir, eu lembro que no ano 80 e poucos deseñei a memoria de Sodiga, que era a Sociedade de Industrialización de Galicia. A aparición das empresas renovadoras tamén, non? Supuxo outro reto, non? Hai unha dimensión social tamén en traballar para unha empresa. Non só traballas para un empresario, sino traballas para que esa empresa poda poñer no mercado produtos ben deseñados, que sexan útiles, pero que sexan ademais importantes para a empresa, porque se a empresa vende, será unha empresa que vai mellor e que ampliará os postos de traballo. É dicir, que todo ten unha vertiente social, non? Que lle chamaría deseño galego? Bueno, pois aquel que está feito en Galicia por deseñadores, sexan nacidos aquí ou de fora, pero que traballan en diálogo coa sociedade e coa cultura galega. Non o sei, quizáis no Mediterráneo, na cultura mediterránea máis sofisticada, poño por caso de Cataluña, pois usan cores máis suaves, máis refinado, non? E nós, quizáis tamén, pola nosa luz, temos outra maneira de abordar, utilizamos cores máis vivas, pode ser, non? Tampouco é algo que teña constatado, non? Cando Seoane e outros teóricos buscan como unhas constantes, non? Na arte galega. Moitas desas constantes son as que están na arte popular, que foi unha das fontes que usaron os renovadores galegos para remozar a pintura e a escultura nos anos 20 e 30, non? Pero ben ligado por aí, porque hai unha imitación formal desde a vanguarda, lóxicamente, da cultura popular, e iso pois acaba dando unhas constantes. Por outra banda, o tempo muda as formas, muda a sociedade e, por tanto, a relación das formas coa sociedade, non? En ese sentido, eu non creo que existan constantes eternas, non? Home, sempre as empresas culturais tiveron máis relación, non? Coa historia e o deseño sempre procurou subliñar esa característica, non? Sobre todo, pois, as editoras de libros, desde logo antes da guerra, non? Na posguerra, pois sí, efectivamente, Celtia é unha empresa clara, non? É dicir, porque vai a dirixir o seu interese a materias primas que están aquí. O nome está claro, non? Celtia é outra maneira de decir Galiza, non? Bueno, con esa insignia comezan a traballar. Recollen a xente que estaba perseguida ou que estaba exiliada e danlle traballo a científicos, lóxicamente, e comezan a desenvolver unha empresa que chegou a ser das poucas que cotizaban na bolsa española, non? Comezaría por Xelmírez, porque Xelmírez, como en moitas outras cousas, tamén foi o creador, el o seu equipo, non? Da Concha de Vieira como emblema das peregrinacións a Santiago. É unha creación ex novo que aparece pois, a principios do século XII. Non se coñecía antes. Por que aparece en ese momento? Pois porque en ese momento os cruzados toman Xerusalén e abren os lugares santos do cristianismo como lugares de peregrinación. Entón, os europeos comezan a ir ao que lle chaman Terra Santa, non? É dicir, hai unha competencia clara para Compostela, non? E a Curia Compostela crea a Concha de Vieira como emblema, porque os que viñan de Xerusalén traían a palma. A palma era un palmito así deste tamaño
que viña xa envolto nunha especie de emburullo rotulado con letras que se vendía xa en Xerusalén como souvenir, non? E ademais esa era unha cousa barata, porque había centos, e ao mesmo tempo era exótica. En Europa nunca se vira unha palma, non? Bueno, pues ante esa competencia e ante a aparición de un souvenir que marcaba a orixe da peregrinación, en Compostela deciden crear a cuncha de Vieira. É, desde logo, o emblema máis internacional do noso país, non? Hai algún personaxe interesante do século XVIII, gravadores, Melchor del Prado Mariño, que é un arquitecto, sobre todo, pero ten unha vertente de deseñador gráfico importante, ligada, sobre todo, a súa habelencia para gravar, para facer gravados calcográficos, non? Cousa que aprendeu en Madrid, nos anos que estivo na escola de San Fernando, desenvolveu varias pezas relevantes. Fixo un gravado para facer a Compostela, que é digamos, o diploma que se lles dá aos peregrinos, que é unha peza xa medieval e que el no século XVIII remoza con unha orla barroca e un Santiago e un deseño tipo, bueno, daquela non había tipografía, estaba caligrafiado na propia plancha de metal para os gravados. Desenvolve unha baralla que el titula Marca Compostela. Bueno, ten máis pezas gráficas. Eu coñezo un cartón de visita do arcebispo de Santiago, que el deseña, non? Foi o seu protector, o que pagou os seus estudos, e el, supoño que en agradecemento, cando era estudante aínda, fixolle un cartón de visita. Moi interesante porque desenvolve o tema do pastor e as ovellas, non? Que, decir, os bispos teñense como pastores dos seus fregueses, non? E, ademais, inda que é unha escena puramente barroca, ten como un friso que é totalmente neoclásico xa, non? Porque está nese linde entre o barroco e o neoclásico que se acaba impoñendo, non? Ten poucas cousas Risco en ese sentido, non? Porque, para ben ou para mal, el bate moi cedo con Castelao, e Castelao vai ser o seu intérprete, non? Moitas veces é Risco quen digamos, bota o discurso literario, e é Castelao o que realmente plasma eso de maneira gráfica, non? Non puido desenvolver porque xa o tiña resolto co seu alter ego, non? Que en algún momento funcionan como tándem, non? Desde logo, cando desenvolven a revista Nós, non? Sobre todo, non? Risco, sobre todo, que xoga é un papel como intelectual que absorbe as tendencias europeas e vaino transmitindo en pequenas doses a través de artigos, non? E sempre intentando fialo coa idea de crear unha cultura autónoma, non? Unha cultura que se desenvolvera sin ser dependente da española, non? Ese é un dos grandes valores de Risco, non? E que, ademais, Risco é quen de entender a gráfica e a comunicación visual, non? Que lle interesan moito, e é quen de entendela e de explicala e de transmitila, non? Para min, a universidade supuxo acceder a mundos que eu descoñecía, sobre todo cos compañeiros e as compañeiras da Agrupación Cultural O Galo, que me permitiron, bueno, facer un labor de difusión da cultura galega e coñecer xente que eu non tería coñecido, non? É dicir, eu lembro de que ás veces pois tiñas que recibir a Carballo Calero, que ia dar unha conferencia, e entretelo tomando un café mentras colocaban as cadeiras e tal. Bueno, pois ao final dices, bueno, que lle falo? Pois pregunto desto, do outro, non? Bueno, pois esa
eses contactos que aparentemente non teñen relevancia, pero que co tempo vas saboreando e vas un con outro e outro, pois van configurando tamén o meu coñecimento e as miñas lembranzas. E dentro dese marco, eu, sobre todo, me presentan a Ventura Cores e a Xulio Maside, non? Faino Euloxio Ruibal, tamén outro escritor relevante, que naquel momento pois eran dos máis vellos que viñan polo galo, non? Bueno, eu daquela debuxaba, facía gravados en linoleum porque xa coñecera a Raimundo Patiño, é dicir, que xa tiña desenvolto cousas, e iso facilítame bueno, pois que me presenten a estes dous artistas. E eu, sobre todo, conecto máis que nada con Ventura, pero con Xulio Maside tamén tive unha relación de amizade e de moito cariño tamén, non? Coñecer o que era o deseño, que eu non sabía. Bueno, quen sabía o que era o deseño no ano 72, non? Na Galiza, pois era ben difícil de... E Ventura, sí, xa tiña un coñecimento. Ventura estaba suscrito á revista Grafis, da que xa falamos, que o puiden ver no seu estudio, no seu atelier. Xa lía, é dicir, tiña... Me lembro que me ten pasado algún libro de Tomás Maldonado, por exemplo, e sobre todo a arte como oficio de Bruno Munari, non? Que a min marcoume porque é un libro moi doado de ler, feito de artigos xornalísticos, artigos pequenos, soltos, moi irónicos, con moita sorna, e que ían retratando, non, o que era o mundo do deseño en Italia, non? E as novas concepcións, a crítica do kitsch, por exemplo, non? É dicir que, e sobre todo con Ventura aprendí eso, que había unha disciplina que se chamaba deseño, que por un lado había o deseño de interiores, que era o que el desenvolvía sobre todo, ás veces facía traballos de deseño gráfico, eu lembro algún cartaz para as festas do Apóstolo, lembro algún cartaz para a Ascensión, é dicir, que sempre nos chamaba a atención, e quizáis a través de Ventura que eu descubro pouco a pouco que me interesaría máis dedicarme ao deseño que a historia, por exemplo, que era o que eu ia inicialmente, ou a Ciencias de Educación, que foi o último que intentei porque era o único que non tiña latín no programa, non? Bueno, iso é un discurso máis dos anos 90, cando tamén o deseño en España faise máis consciente como profesión, non? E comezase a valorar que xa non é só comunicar unha mensaxe adecuadamente, senón que no deseño de produto, no deseño de identidade para institucións, para empresas, pois hai que engadir valor, non? Xa non é é dicir, as empresas teñen que comunicarse a si mesmas ben, non? E os produtos decentemente, ben peiteados, ben vestidos, non se trata de enganar a ninguén, é dicir, o marketing sempre se asocia con mentira, non? Moi frecuentemente, pero neste caso eu creo que desde o deseño podemos achegar esa outra vertiente, non? É dicir, comunicarse ben cos destinatarios, que de alguna maneira é tamén deseño público, é dicir, xa non é servir aos intereses dunha empresa, sino tamén servir aos intereses dos consumidores, non? E aí, se creamos unha identidade que acertamos a configurala,
claro, a identidade dunha empresa ou dunha institución non só depende do seu deseño gráfico, senón de moitas máis cousas, non? Pero ás veces o deseño é un catalizador para intentar sintetizar quen é esa empresa, que quere ser, que quere proxectar. É dicir, é unha especie de psicoanálisis moitas veces para intentar concretar. E unha vez que tes esa concreción é cando realmente comezas a proxectar, non? A deseñar. Non? Entón, nese sentido, eu creo que a disciplina da nosa profesión pode axudar moito a empresas e mesmo aos produtos. Non? É un tema claro, non? De como unha empresa que está comezando, que ten moi claro o seu produto e o porqué, quizás porque o pai das empresarias, que eran mulleres, son mulleres, o pai xa tiña unha experiencia empresarial, non? En varias cousas, pero tamén nese eido das granxas, de polos e tal. Creo que traballara con piensos, non lembro agora ben. Pero tiñan xa moi claro cal era o produto definido, non existía no mercado, e eles insistían en facer unha identidade gráfica, un logotipo, que daquela xa se comezaba a chamar así, a estar de moda. Pero nos dixemos, bueno, sí, hai que facer un logotipo, pero o máis importante é deseñar a caixa do produto, é dicir, a presentación do produto, non? Eso, tal. Bueno, dixeron que sí, porque polo mesmo prezo, digamos, ia no paquete, claro, foi cando lle entregamos unha maqueta, todo o ben que se pode facer, porque era unha maqueta feita a man, en cartón plegado, con os debuxos de gráfica, bueno, pois o millor que puidemos facer daquela, a tecnoloxía que había aínda non estaba moi desenvolta, e foi sair con ela a unha entrevista co Corte Inglés, co Departamento de Compras. E ela, Nuria, unha das empresarias, xa comentou un pouco despois, foi ver a caixa e xa me dixeron, non me contes máis, xa está, mercamos. Entrou inicialmente no campo dos produtos gourmets, pero xa ao pouco tempo apareceu xa nos liñais de todos os Corte Inglés do Estado español, e iso foi un despegue importante, non? Eles xa vendían, xa estaban colocando en tendas, pero ese xa, coa nova caixa, xa foi Nunca investiron nada en publicidade, sempre foi, digamos, coidar a súa caixa, foi o que fixeron. Ás veces metían algún panfleto, digamos, dentro da caixa, coa que se comunicaban co cliente. Eu creo que foi acertado esa comunicación así moi cercana, non? E todo o éxito do produto dunha empresa que hoxe ten 30 e tantos traballadores e que daquela eran 2 e que hoxe factura, non sei se son 7 millóns de euros anuais, pois eu creo que a gran achega foi a caixa. O logotipo está aí, pero ten menos función. O cartón, a gráfica tirada dunha gráfica popular, tradicional, é dicir, prescindir das fotografías, e, sobre todo, romper o estándar de produto dos ovos. É dicir, isto eran ovos, como xa se vendían con moitas marcas, pero eran ovos diferentes. As galiñas, digamos, saían a pacer no campo, comían erva, insectos, en fin, vivían doutra maneira. Eso era unha novidade naquel momento, non? Entón o produto era diferente. Ao ser diferente, podemos romper o estándar do tipo de produto e diferencialo cunha caixa que era totalmente distinta, non?
E iso foi o que lle dou, é dicir, esa unión de un novo produto cunha nova presentación que rompe un estándar, pois foi o que bueno, foi un acerto naquel momento, non? Eu creo que nós o vimos de maneira intuitiva, non? Pero foi visto cos anos, eu lembro que a empresa fixo unha enquisa con público en Madrid, xa anos despois me deixaron ler os resultados e confirmaban todo o que eu puxera naquela caixa e que eu xa sabía que estaba aí, pero a enquisa confirma que aquilo era así, o sea, era como nós decíamos, non? A Alberto Corazón debémoslle ese traballo, porque a él encomendaranlle a renovación da identidade gráfica da entidade, da ONCE. Non? O mesmo, unha vez realizado o traballo, quizáis foi Alberto, quizáis foron os cegos, non o sei, os que plantearon, bueno, e por que non renovamos o produto, que era o cupón, quero dicir, un boleto deseñado por uns traballadores dunha imprenta sen moita interese na cousa, non? E Alberto lles plantea, bueno, e por que non facemos un concurso? Tal, e ademais lle din, bueno, é que ademais imos quitar un novo produto que imos chamar cuponazo, que vai a sair os venres e que iso vai a ter moito máis valor e tal. Bueno, pois facemos dos concursos, un para o cupón diario e outro para o cuponazo. Entón, Alberto, na súa magnimidade, digamos, non se quedou ao traballo el, sino que el tamén participa no concurso, pero busca varias persoas. Eu lembro que había alguén de Sevilla, estábamos nós, e non sei se era Turégano ou non lembro agora ben, éramos 4 ou 5 estudos de deseño os que participamos no concurso, non? A nós de principio dixéramos que non gañáramos, que sentían, pero que nin o cupón diario, nin o cupón. Pero ao pouco nos volven a chamar de tivemos un trasacordo e realmente o que vos gañades é o cuponazo. Sí, porque nos parece acertada a vosa proposta. Ben, eles pedían que fora o tema, o tema do cupón podía ser unha creación propia. Nos pedían porque tiña que ser algo coleccionable. Eles decían que así, desa maneira, a xente pode coleccionar o cupón e crea redes, crea interese entre os clientes. Entón nos propuxemos para o cupón diario unha colección de bandeiras do mundo. Claro, non é nada original, pero ninguén plantexaba a originalidade, senón, ademais, partíamos, xa digo, dun cupón que era adusto, abrupto, en fin, que había outra. E para o cuponazo plantexábamos unha colección de retratos de personaxes históricos do mundo da cultura, é dicir, músicos, arquitectos, pintores, escritores. Entón, eles realmente o que valoraron foi algo que nós xa víramos, que era que o boleto, o cupón, ao levar un retrato dun personaxe, queiras que non, tiña como base gráfica os billetes de banco, os billetes de diñeiro, que todos teñen un personaxe, cando menos por unha cara. E esa reflexión que eles fixeron foi a que nos dou o premio, digamos, de deseñar toda a serie de cupóns para un ano. Entón, creamos realmente un estilo de ilustración para que a liña gráfica fora semellante en todos os cupóns. De feito, eu lembro, eran unhas ilustracións con lápices de cores, moi coloristas, e que ademais, digamos, as liñas quedaban esvaídas e quedaban difuminadas como cun rastro. Lembro unha entrevista que leín naquela época con Cristina Almeida no País Semanal, que decía
era unha serie que se chamaba Entrevistas na peluquería. Entón, no transcurso da entrevista, Cristina Almeida di: «Ai, se me ha corrido el rímel, parezco un cupón de la 11». É dicir, que o noso xesto de difuminar esas liñas de tal, pois realmente collera identidade o cupón, non? É dicir, marcaba unha diferencia. E ao mesmo tempo te decatabas de que, claro, cando editas 12 millóns de exemplares que se venden en todas as esquinas do Estado español, pois, claro, é dicir, o impacto que tes sobre a sociedade é brutal, non? Eso é o que, de alguna maneira, podemos aprender desa anécdota. A primeira que fixemos dunha maneira grande e desenvolta, con un manual de casi 100 páxinas, na que se abordaban moitos casos de todo tipo, foi a da Universidade da Coruña. É dicir, cando se crea a Universidade da Coruña, os membros de Grupo Revisión acudimos a falar co primeiro equipo da reitoría da universidade e lles planteamos que unha nova entidade require unha nova identidade, non? Fomos moi ben recibidos a nosa idea por parte do equipo e, claro, dixeron, bueno, pero imos facer un concurso, non? Dice, bueno, pero un concurso, planteamos, debe ser un concurso restringido, é dicir, convocamos a varios estudos e cada un plantexa non é un concurso público que non ten sentido, é un concurso entre profesionais, non? E así foi, é dicir, non lembro agora cales foron os outros convidados a participar, nós tamén planteamos o noso traballo e que resultou ser o gañador, non? Pero xa digo, dentro dun concurso restringido, non? Quizás o máis relevante da nosa proposta era a inclusión dun lema latino que chamou moito a atención, non? Era ac luce. Bueno, que houbo que mesmo consultar a Díaz y Díaz, que era o catedrático de Santiago de latín, porque había dúbidas entre a forma, se tiña que ir en singular, en plural, bueno, e se fixo a consulta, e Díaz y Díaz dictaminou e foi finalmente o lema que incorporamos. Claro, eso na Coruña gustou moito porque daquela non había máis universidade que a de Santiago, con 5 séculos de historia, e era, claro, na Coruña tiñan ese déficit de historia. O utilizar o lema latino achegáballes unha certa prestancia. Nos, de feito, aprendéramos das universidades americanas que todas teñen un escudiño e un lema latino, non? Tamén, digamos, emulando as universidades tradicionais europeas, non? E, en ese sentido, escollimos esa vía, non? de traballo. O lema latino estaba tirado bueno, pues un tema clásico, con este signo vencerás, non? É dicir, é unha cuestión tradicional que aquí era emular a cousa, é dicir, con estas luces, porque o emblema que nos trazábamos pois figuraba unha especie de faro, un elemento ligado a Coruña, pero tamén á cidade de Ferrol, que é outra cidade marítima, non? Entón, as luces son outro tema clásico, non? Da ciencia, do saber, é dicir, que as luces son aí a educación, a sabiduría, e todo ese envoltorio que fixemos pois foi moi ben recibido. Ao mesmo tempo, creamos sistemáticamente o deseño de todas as pezas gráficas que se necesitaban, mesmo a rotulación do campus, é dicir, que foi un traballo realmente importante, bastante levounos tempo, procuramos
aprender a través de outros manuais de identidade corporativa que xa existían en outros países, e donde non tiñamos información, pois procuramos inventar e desenvolver o traballo, non? Eu creo que esa foi aprendimos moito de identidade gráfica. Eu creo que tivo tamén moita repercusión. No ano 83 a min danme o premio da crítica no apartado de Ciencias e Artes de Representación, chamábase así, no cal entraba cine, teatro, non sei que e tal, e, bueno, arte, por suposto, e entón tamén entraba deseño, claro. Entón, a min, ese ano, danme o premio. No xurado estaba Xosé Díaz, que foi o que levou a miña candidatura, non? A través de Xesús Campos, que era o coñecido meu, non? Sabía o que era o deseño, sabía que eu me dedicaba a esas cousas, e tamén Xosé Díaz, dentro do marco de Sargadelos, dedicábase ao deseño da editora, non? Que era Edicións do Castro, non? Entón, digamos que o coñecimento ven por aí, entre Xosé e máis eu, a través de Xesús Campos. Ben, pasou nada, un ano e decidimos asociarnos. Xesús Campos, que naquel momento deixaba o comercio de Sargadelos en Santiago, e Xosé Díaz e máis eu. Xosé seguía traballando en Sargadelos, pero nos desenvolvíamos xa o traballo en Compostela, non? Bueno, aquelo se chamou BCD, que eran as iniciais de cada un dos membros e que ademais ordeadas por orde alfabético, é dicir, por unha casualidade. O que pasa que aquelo durou menos dun ano, ese BCD, non? Bueno, disolvimos a sociedade, eu seguín traballando pola miña conta, Lía Santana e Xosé Salgado, que eran estudantes en artes e oficios en Santiago, pois entraron a traballar comigo como axudantes, aínda sendo estudantes, e eu desenvolvín o meu traballo. Xosé, ao cabo de un tempo, volveu a insistir que lle gustaría que traballáramos xuntos. Entón, comezamos a desenvolver algúns traballos conxuntamente. Cadrou tamén, naquel momento, que Luís Álvarez Pousa, o xornalista, accede a ser o director xeral de Cultura, non? Cando estaba na vicepresidencia da Xunta Xosé Luís Barreiro Rivas. Con Luís Álvarez Pousa, a Dirección Xeral de Cultura, comeza a desenvolver unha actividade moderna, contemporánea, vamos a chamarlle, fundacional, en moitos casos, é dicir, se crea o Centro Dramático, se crea o que hoxe é o CEGAI, non? Pero que naquel momento se chamaba Arquivo da Imaxe. En fin, empezan a desenvolverse as exposicións de artes gráficas, de artes plásticas. Bueno, cadra que eu coñecía a Luís Álvarez Pousa de había tempo, e el confía no meu traballo para ligalo ás actividades que estaba desenvolvendo, non? E aí, bueno, pues, temos unha gran actividade naquel momento. Aí se desprega, a Dirección Xeral desprega efectivamente unha gran actividade en toda Galicia, en todos os campos, no teatro, en fin. E entón temos esa sorte, non? De que estábamos aí e había un novo proxecto sostido no tempo que podemos desenvolver, en parte xuntos, en parte separados. E iso logo desenvolve pouco a pouco, cos anos, pois Lía Santana e Xosé Salgado pois se integran como socios tamén na empresa, e aí xurde xa Grupo Revisión, cando decidimos constituir unha sociedade. Naquel momento era unha sociedade anónima, logo cambiou a sociedade limitada polas razóns do cambio das leis.
E iso durou, pois, desde o ano 87, 89, por aí, ata o ano 2013, revisar e volver a mirar, de alguma maneira, non era esa idea. Estaba moi na moda daqueles anos tamén, a creación do nome. Logo, claro, conforme vai pasando o tempo, pois, digamos, procuras un nome xa máis de profesión, non? Cos propios nomes dos socios, non? É dicir, había un interese por rescatar, non? Cousas da tradición, non? Que non eran coñecidas ou mal coñecidas, non? Bueno, quizáis esa mesma idea utilizamos outras veces e outras veces non viña a conto e non se utilizaron, non? É dicir, eu lembro que fixéramos a identidade de Intasa, Industrias do Taboleiro, unha empresa que ten a súa fábrica en San Sadurniño, e utilizamos a linguaxe internacional, moi abstracta, pero, bueno, gráficamente bastante clara no sentido, non? Unha empresa que fai taboleiros aglomerados, e tamén se desenvolveu un manual de identidade bastante completo, non? No que salientaba sobre todo a flota de vehículos, non? De camións, de transporte e tal. O elemento gráfico máis relevante da nosa bandeira non é tanto o azul e o branco como é a unha liña oblicua, non? A maioría das bandeiras máis coñecidas, as que se fixeron primeiro, teñen bandas verticais ou horizontais, pero unha oblicua é moi rara, non? Por iso, ao mesmo tempo, é o máis singular que temos, non? Entón, traballar esa liña oblicua, non? Foi o que desenvolvimos, porque se ademais esa oblicua se pinta de azul, pois todo o mundo entende, non? É dicir, os diseñadores temos que facernos entender inmediatamente. Non vale dicir, non, eu vou aquí a pintar a miña obra, a facer e tal, e xa virán os críticos e tal, e o público e cos anos vaise facer entendida. No noso caso non pode ser, é dicir, a nos encomendan un traballo para resolvelo e comunicalo. Entón, tes que buscar a túa oportunidade en elementos que están aí, que son compartidos, moitas veces son tópicos, pero o tópico que axuda é a revirando a forma, pola contra, é comprendido rapidamente, non? E entón, a oportunidade estaba aí, na camiseta da selección galega, ou na palabra nós, que ten un til, ademais na letra central, e que se ese til se revira, cousa que non existe no sistema de acentuación o que está regrado actualmente na lingua galega, entón aí hai algo que pasa. Se ese til é azul e non negro como debería, polo resto das letras, pois a chiscadela está servida e é rapidamente aceptada, non? Chegou a haber autobuses todos grafados así, non? Ou porque esa mesma identidade decidiuse trasladala ao equipo ciclista naquel momento, non? Entón, se refixo a identidade das camisetas de ciclistas, toda a equipaxe, pero tamén había vehículos que seguían a caravana ciclista, e había, por suposto, o autobús, e iso todo fomoslo resolvendo simplemente estendendo esa grella que era a que texturizaba a camisola. Por outra banda, o uso da oblicua azul como único elemento xa existía, era a camiseta do fútbol modesto, é dicir, a selección galega de fútbol modesto, e logo había outros equipos, tanto en España como en Sudamérica, que tiñan unha banda diagonal como único elemento gráfico, non? Entón había que facer outra cousa, non? É dicir, que despois dunha análise de procurar información,
decidimos que había que sair por aí, non? Eu creo que foi acertado. De feito, hai algúns colegas que comentan que foi a primeira identidade gráfica, digamos, que se realizou pensando nun sistema, máis que nun emblema, un sistema que poidera ser aplicado en pezas diversas. Si, eu decateime xa moi cedo de que os novos proxectos museográficos que estaban xurdindo, en concreto daquela o que estaban facendo a Sociedade para o Desenvolvemento Comarcal de Galicia, que estaba manexando moitos cartos, que facía edificios para ser a súa sede en cada comarca, pero que unha vez que facían o edificio, dentro o que metían era un plotter, ou un selo. É dicir, era unha comunicación moi pobre, entón, digamos, e ese era un espazo o dedicado a comunicar a identidade da comarca, a contar que era, como era a comarca, que tiña unha certa relevancia dentro dese edificio, non? Entón non era, é dicir, non correspondía aquele investimento co que se investía despois aí, non? En principio, eso o desenvolvían na propia sociedade comarcal, que se chamaba daquela, é dicir, unha institución que estaba presidida por un catedrático de xeografía, non? E con moitos traballadores que viñan do mundo da xeografía, pero o resultado era moi pobre, non? Tamén é certo que andaban a facer 50.000 cousas, non? Entón a eso pouco se lle dedicaba. Foi aí cando realmente eu din o salto e planteei, mira, desto se pode facer de outra maneira, podemos crear cousas con máis interese, podemos utilizar maquetas, podemos utilizar monitores que conten unha linguaxe tal, bueno, en fin, e podemos buscar, bueno, non vos van a deixar pezas de museo, pero hai cousas como pois, un corno de pastor, que se pode pedir e en depósito o pastor pode cho ceder, non? Entón, bueno, fun interesando a xente con este discurso e chegamos a facer 3 ou 4, eu creo, fixemos 4 centros comarcais, non? Nos que contamos a historia e tal, non? Entón, a partir de aí, eu collín certa disciplina de manexar textos, de facer discursos museolóxicos, é dicir, o que se quere contar, e logo o museográfico, como contamos, non? E, bueno, fun desenvolvendo algúns proxectos, como tiven a sorte de desenvolver o da Casa de Rosalía, que costou anos de pedir os cartos, non? En distintas institucións, porque non... A Casa de Rosalía non é un museo público, non é do Estado, nin é da Xunta, é dicir, é unha institución que depende dunha fundación privada. Naturalmente, contan con diñeiro público, pero non chega, non? Eu deseñei unha exposición para contar a historia da bandeira galega, non só a historia da bandeira coa banda azul, senón a prehistoria, vamos a chamarlle, da bandeira, non? Que hai desde a Idade Media, non? E deseñei, sobre todo, cando cadraban 130 anos da creación da bandeira, que foi en 1891, deseñada por Manuel Murguía, non? De feito, este ano presentei unha comunicación na xornada sobre o centenario de Manuel Murguía, organizadas pola Real Academia Galega, na que explico por que Manuel Murguía, porque sabemos que Manuel Murguía é o deseñador da bandeira, non? E como se xestou ese proxecto, bueno, non está publicada ainda, é unha pequena comunicación, no que ademais procurei reunir as primeiras bandeiras de tecido que se coñecen e que están en museos. Moitas desaparecerían, pero as que están en museos ou en institucións, pois pedín unha foto e teño unha pequena serie, non? Pero hai anos, cando se cumplían esos 130 anos, coa Fundación Rosalía de Castro, precisamente, creamos un proxecto que era a bandeira de Rosalía,
porque a bandeira galega coa banda azul veuse por primeira vez na traslación dos restos mortais de Rosalía desde Iria ao Panteón de Galegos Ilustres. Daquela era acaído, digamos, ligar a Rosalía coa bandeira, non? E facer a exposición na igrexa de San Domingos de Bonaval era moi acaído, porque ali está enterrada Rosalía no Panteón, non? Entón, bueno, pues eu deseñei un proxecto para toda a igrexa, seleccionei as pezas todas que guían na exposición, a maneira de mostralas, fixen un orzamento de como se podería armar todo ese proxecto, pero, desgraciadamente, o Parlamento, que foi a quen lle presentamos a idea, pois non o considerou de interese ou lle pareceu excesivamente caro e o proxecto quedou aí. Teño a esperanza de volver a quitar ese proxecto, de revisalo e de volver a intentar realizarlo en algún momento, porque eu creo que é moi relevante que a xente coñeza a historia da súa bandeira, non? Porque ao mesmo tempo é a historia da propia sociedade, non? Eu creo que o valor que nós podemos apreciar hoxe máis é o valor que teñen por si, o que achegan ex novo, non? Sobre todo Luis Seoane, porque Isaac é máis novo, estuda Belas Artes na posguerra, ten moi pouco, é dicir, cando Isaac ten 13-14 anos é cando comeza a guerra, non? Matan ao seu pai. É dicir, el xa era un rapaz que rebulía, que estaba no mundo da política, das esquerdas e tal, pero, bueno, non deixaba de ser un rapaz de 14 anos, non? Entón, a súa formación vai ser despois da guerra, non? Entón, chegalle moito menos información, claro, da que lle chegaría nun país democrático, non? E nun país moderno, cosa que el non vive aí. Seoane, sí, claro, vive, é máis vello que Isaac, entón era máis vello na época da guerra, vivira todo o mundo da cultura galega anterior á guerra, tivera contacto coa cultura de vanguarda europea. Volvo a lembrar os faladoiros na imprenta de Ángel Casal, non? No que aparecían libros traídos da Alemanha, non? Entón, Luis tiña maior formación. Como poido exiliarse, e ademais nunha cidade que é naquel momento un cruxol onde converxe tamén a cultura europea, como é Bos Aires, que recolle xente chegada de Europa que fuxe do fascismo, como é o seu caso, non? Pero tamén italianos, alemáns, cos que el conecta, non? Entón, el continúa esa formación, non? Entón, cando crean o laboratorio de formas, Seoane xa coñece a escola de Ulm, por exemplo, por suposto, a Bauhaus. De feito, entre os 2.500 libros aproximadamente de temática de arte, vamos a chamarlle, que existen de Luis Seoane, que están depositados na Real Academia Galega, e que se poden ver, ademais, calqueira persoa pode consultalos. Pois o primeiro, o que está datado, é un libro que se titula El Bauhaus, así, en singular, que é como lle chaman en Bos Aires, non? E é a traducción dun libro europeo, lóxicamente, que conta a historia do Bauhaus, non? E ese libro está na biblioteca de Seoane e mercado, ademais, non lembro a data agora, pero moi cedo, non? Ao mesmo tempo, Seoane aprende moito da xeración que en Argentina se denomina un grupo de artistas que se denominan arte e invención, ou, bueno, teria que mirar agora o nome, donde están Tomás Maldonado, Lidia Prati e outros artistas, un grupo de 4, 5 ou 6 persoas que están, digamos, desenvolvendo sobre todo unha arte
basada na matemática, na xeometría, bueno, no que lle chaman a nova obxectividade, é dicir, é un arte basada en principios matemáticos, que é o que fai en Europa Max Bild, un exalumno da Bauhaus. De feito, Tomás Maldonado edita na Arxentina un libro sobre Max Bild, sobre a súa obra, libro que está na biblioteca de Luis Seoane tamén. Seoane aprende dos novos como unha forma de remozar a súa linguaxe que el consideraba que estaba xa nun punto morto, non? É dicir, a arte, digamos, pos-Picasso. Entón, el remoza toda a súa linguaxe a través da obra desta xente. Que pasa? Que cando os mozos arxentinos desta corrente trazan, subdividen o rectángulo do lenzo e trazan as liñas e seleccionan un rectángulo e o pintan dunha cor e este outro rectángulo de outra, non? Están seguindo os principios matemáticos, xeométricos que dicta esta corrente. Seoane non fai eso, é dicir, el non é incapaz de subdividir, de tal, quer dicir, afórrase toda esa fase numérica, xeométrica, e o que utiliza directamente son as formas que eles crean, non? E a partir de aí elabora con novas formas, non? E sigue creando ás veces elementos vagamente figurativas. É moi coñecido ese caso do mural, digamos, da Sociedade Hebraica Arxentina, non? Un mural que fai con cristais de cores e tal, non? Bueno, pois está moi ligado a este grupo artístico arxentino, que tamén está moi interesado polo deseño, porque, de feito, Tomás Maldonado, que é o líder teórico, editan unha revista que se chama, eu creo que Nueva Visión, é dicir, que é unha cosa teórica que Seoane tamén ten, e Tomás Maldonado dá o salto a Europa, e cando comeza a Escola de Ulm, ali está Tomás Maldonado de par de Max Bild, porque se fixeran amigos. Max Bild tamén vai ser un dos directores, e Tomás Maldonado chega a ser director da Escola de Ulm, moi ao final, non? É dicir, que había Seoane estaba moi informado. Aparte, Luis viaxaba a Europa con certa regularidade, facía exposicións e, claro, estaba constantemente recollendo libros europeos e, desde logo, o deseño sempre lle interesou polo mesmo que eu che decía que me interesou a min, pola dimensión social. É dicir, o deseño é algo para a xente, non a arte vai a unha galería de arte. A arte plástica é como un poeta que crea o seu poema, o libro, o seu poemario, e está aí, pero non ten unha función social inmediata tanto como ten o deseño gráfico, non? E o deseño industrial, por suposto, non? Moito máis. E Luis, como sempre lle interesou esa dimensión social, por eso se interesa e está en constante informado, non? Entón, cando Isaac chega a América e quere trasplantar ali a súa pequena fábrica de cerámica que ten no Castro de Sada, pois ali crean unha empresa tamén cerámica, e aí é onde ven a conexión de Seoane, cando Seoane empeza, digamos, a transmitirlle a Isaac todo ese coñecimento. É dicir, existiu a Bauhaus, existe a Escola de Ulm, o deseño é isto outro e tal, que eso calla logo nese famoso manifesto digamos, do Laboratorio de Formas, non? O propio Laboratorio de Formas é un nome moi común na época, é dicir, utiliza, por exemplo, Oteiza, tamén, non? O Laboratorio de Tizas, utiliza outro galego, Labra, chega a utilizar tamén un Laboratorio de Formas como nome, é dicir, que é algo tamén moi da época no que se procura un entronque da arte e da ciencia, de alguna maneira, non? Bueno, é un pouco de aí de onde xurde isto, e de onde Isaac realmente toma
a parte teórica toda de Luis Seoane. Cando eu coñezo a Luis Seoane, eu era moi novo, é dicir, eu tiña 18 anos. Xa tiña decidido deixar a universidade e marchar a Barcelona a estudar, é dicir, que estamos falando xa do ano 75. E nese verán, que ele estaba na Coruña, que viñera de América, vou con un amigo que estaba facendo un traballo sobre ele e tal, e, bueno, dialogamos e tal, e eu comentelle que, bueno, pues dentro desa vehemencia que temos tiñamos os rapaces de 18 anos, pois digo, non, porque a arte morreu, é dicir, que o único que queda é o deseño gráfico e tal, porque a arte non ten sentido. Pero Seoane, claro, inmediatamente retruca e di, bueno, pero cando vostede querelle facer un agasallo á súa moza, non fai un deseño, pinta un cadro. Bueno, naquele momento, claro, a min desarmoume, non? Oxe, a mellor podía retrucar ou tal, pero quedei abraiado, pero bueno, logo fun remoendo aquela frase e tal, pero bueno, xa estaba decidido e eu xa me dediquei ao deseño.